se folla así, ¿por qué después no referéndum no votó un indios? Mira, primero que se fixe unha campaña minimalista. Eu recordo que collín a Soto, a Illacouto, fixemos a Lín Castrelos co apoio do Concello, podemos facer ali algo, acollín unha xente, pero bueno, foi pouca cousa. Digamos que o CDS empregou un pouco a fondo, unha campaña realmente pobre. Quedaba moi longe a experiencia anterior porque Galicia non chegou a disfrutar do Estatuto de Autonomía porque foi aprobado uns meses antes do golpe militar do 36. Xa no referéndum durante a República houve pouca participación. E iso ten causas históricas, é dicir, a diferencia do País Vasco e de Cataluña, en Galicia non había ninguna experiencia de autogoverno anterior. Non había ninguna experiencia. E entón, efectivamente, hubo pouca participación, incluso de enquisas que se fixeron, se comentaba que os galegos non se facían moitas ilusións sobre o que podía cambiar a autonomía de Galicia para na vida dos galegos. Non houve interés por parte de alguén de que non houvese moita participación? Eu creo que é unha cousa... un problema histórico, é dicir, que Galicia parte desde cero e Euskadi e Cataluña non parten desde cero. Entón, parte de cero na vida, non se podía imaginar como podía ser un goberno autónomo. Sabía o que era un goberno municipal, un goberno civil, das provincias, pero non había unha experiencia. E agora, visto 40 anos despois, e preguntas a aquel galego, que foi un exitazo a autonomía de Galicia. É ben certo que en 40 anos pasa con unha Constitución, non se reformou nada. Galicia é unha das poucas comunidades autónomas que non introduzo reformas no Estatuto de Autonomía, non sei se o sabías. É unha cousa increíble e é súa responsabilidade, sobre todo do PP, porque cando o intentou o bipartito con Emilio Pérez Touriño, estaba dirixida xa o PP, según o ano 2006, dirixida xa o PP Núñez Feijóo e se opuso. Eso que quer decir que o estatuto está esgotado, funciona, pero non evolucionou co tempo, ni siquiera hubo reformas simplemente técnicas consecuencia do paso do tempo. Por lo tanto, a reforma do Estatuto é unha asignatura pendiente, pero difícil de cumplir porque existe 2/3 do Parlamento. E o PP pues, non está polo labor. Entón, en ese sentido, é difícil, pero ainda así hai unha gran satisfacción co fructífero en canto ao potencial que demostraron os estatutos de autonomía en general en España, no estado autonómico, todos esos intentos de dereita máis radical de recentralizar digamos o estado en España fracasaron incluso dentro do PP. Dille tú aos varóns do PP nas diferentes comunidades autónomas que ahora hai que traspasar as competencias á inversa, das comunidades autónomas a Madrid, ninguén ni siquiera dentro do PP, fíxate que éxito tan grande. O sea, que tiñamos razón insistindo na importancia do Estatuto de 36 na conquista da autonomía e a xente, eu creo que xa daquela pensaba que iría en base a súa propia experiencia vendo que eso iba a ser bo porque permitía achegar a xestión política aos cidadáns, aparte do recoñecemento do factor diferencial en Galicia, que era moi importante, pero bueno, que moitos, pois sí, tiñan o sentimento a fe Galicia, pero non tiña eso unha formulación política, e a partir da experiencia de autonomía, sí, tivo unha formulación política. Home, Manuel Fraga, etc., ministro con Franco, e logo eu que crea Alianza Popular, en fin, no momento xa que existía a UCD, máis a dereita, e logo aquí en Galicia
se comporta de unha maneira pues, liberal, unha maneira incluso galeguista, galego con Matei, e galeguizou o Partido Popular de Galicia, pois pues, é tamén unha conquista moi importante, consecuencia do Estatuto de Autonomía. Quedou nos corto, non está cos tempos de hoxe e é necesario avanzar. No fondo, seguimos pensando, igual que sectores do PSOE, que España ten que ir a un Estado federal, realmente. En certa medida, xa o somos, ¿no? Pero de unha maneira máis formal e que se axudaría, ademais, a evitar tensións como as últimas que hubo con Cataluña, ¿no? Pero, de todas as maneiras, ninguén se atreve a cuestionar o Estado autonómico. Naceu como naceu, pero os que impulsamos tiñamos históricamente razón, ¿no? De que simplemente é unha maneira de achegar a administración, digamos, aos cidadanos, ¿no? E aparte o reconhecimento da diversidade nacional e regional de España, que non é pouca cousa, porque eso foi un pouco o que fixo fracasar outro, pois, pues, na primeira e na segunda república, os regímenes democráticos. En certa maneira, articula España, esa España invertebrada que decía Ortega y Gasset, un dos dous, decía algo así. Exacto, sí. Pero bueno, perfecto, xa está, moitísimas gracias.